Hola a todo el mundo, hola a Tutón, caio gusto y hoy bienvenidos un mundo de Pilar Aymara, un curso más y muchas cosas, muchas novedades. Para empezar, un debate sobre el uso de las lenguas oficiales del Estado, algo que debería ter sido normalizado hace mucho tiempo y que por fin podemos escuchar. pois no Congreso dos Diputados. Iso vai nos obligar a facer un esforzo a todos, pero eu penso que sempre está ben aprender e eh, coñecer novas linguas. É eh? bo para o cerebro. Recordade que hai estudios que nos falan da millora cerebral cando se está aprendendo cousas novas. Eh, temos tamén un Panorama, un calendario político pois pues, moi moi intenso. Para empezar xa esta investidura que foi fallida, que todo o mundo eh falaba de que iba a ser fallida e unos non tiña nada claro, estaba aí un pouco inquieta. Eh, veremos a ver o que acontece a partir da próxima semana, pero recordade tamén que temos eleccións ao Parlamento Europeo, temos as eleccións vascas e eh, galegas que xa sabedes que sempre van a par, pode haber sorpresas e un reto, un reto moi importante, un reto de fomentar e cultivar o comportamento democrático respecto ás institucións e a esixir nosos representantes políticos que se comporten, que non están no bar do barrio. E Eso nos leva tamén a exixirles de coro, exixirles que nos representen correctamente e que se lean a Constitución da que tanto presumen. Desta pasión do mundo de Pilar Aymara, como sabedes, intentaremos compartir noticias e vídeos de interese, procuraremos eh, facer o máis posible, tamén intentaremos ofrecervos entrevistas eh, a colectivos que normalmente non teñen eh, cobertura mediática e, como sempre, mensaxes abertos, mensaxes abertas, perdón, na miña página. Se si tendes algo que propoñer, estou aberta a escoitarvos. Un recordatorio, debate correcto e civilizado. Todos aqueles que se comporten mal, expulsados de la casa, ja sabedes. Disfrutade do dia i disfrutade d'este de nou curs que depara sorpreses.